Despois de 7 anos, tes que marchar para casa, está despedida. Un día estás aquí e outro día estás Botas 2 anos na casa. sumido no esterco. Que a xente di, veña, vacacións. No. Vacacións se pagan. Cando sabes que volves. Según leron e dixeron o meu nome, empezou a arder o teléfono. A miña repre. Como empezou a berrar, que pasa? Que pasa? Tía, que estás nominada a revelación Os Goya. Fui a Granada, Os Goya, tes esa sensación de coleime nunha festa que non era pa min. Ti sabes a de veces que me dixeron que parezo política de verdade? Ahora vai decir que sí. Ahora vai decir que sí, señor. Ahora que o dis, eu voto a partido de Lucía Veiga. Veiguistas. Personas radicales, A queimar contenedores ou algo así, tío. Como me veiguista dos mallos, cuidado, que aí veñen. Eu tiña amigos invisibles cando era pequena, vale? eu igual. Sí! Sí? Ai, que guai, encanta máis xente que... Vale, sí. Sí, Falaba moito solo. sí. E ainda a vídeos. Cheguei a ter can invisible, un coche invisible, cabalo invisible. Bueno, unha vida paralela tampouco tuve. Na miña casa eran como a benemérita, O sea... Lucía corre o plato de lentellas. Na casa dixeronme, a Santiago non vas. Santiago non vas e aparte non hai cartos para pagar. Vivín o meu pai, para descanse, pero decirme, ahora te dá por hablar el gallego. Non nos poñamos a nós mesmos como galegos ningún teito de cristal, porque ás veces cando pensas que estás facendo ben e que as cousas van ben, xa nos chega. No, hai moito marxe de mellora. E durante moitas décadas parece que sempre nos tivemos por menos. Sí, como que estamos aí. Somos os da esquiniña, incluso ás veces temos esta cousa morriñenta de, bueno, entre nós nos entendemos. Que sentiches cando esas primeiras veces toqueteando a televisión? Boa! É como estar, non sei, é como estar fora do teu sitio totalmente. O primeiro día co pronter, e unha filosofía, unha cultura tamén da saúde mental. Entón eu traballei moito, por exemplo, nas inseguridades, a ansiedade, como de precisar a validación sempre. E as primeiras veces que che din non me gustou o teu traballo, ou incluso, que é peor, que non che digan pero que yo notes. Te ti humor salvou muchas veces en épocas difíciles. Sí. Foi como a clave, o sinal de alarma de algo pasa. Pero a xente que non se lle dá ben, que non lle gusta a comedia, que tira polo drama, normalmente o que ten é un problema de ego. Acaba de quedar maravillado, Bueno. Hoxe temos a unha actriz, a unha presentadora, a unha persoa que foi nominada aos Goya 2025, aos Goya 2025, xa non sei o que dixo, porque foi nominada a tantos premios e está nominada aos Mestre Mateo deste ano. Sabedes quen é? Mira quen vai entrar no coche, mira quen vai entrar no coche. Por día! Hola! Que tal? Bueno! Que tal, mi casi? Mira, ti esa xente que está no coche vai falando sola. Sí. Sabes cando te paras un semáforo e sacas un moco? Sei, claro. Ojo. Que terás os semáforos? Sí, porque aproveitas, parece que nadie te ve, sabes? E sí. Estás na túa campa de caos que te protexe dos raios e máis das visións do redor. Empezamos ca campana de caos, ahora sí. Cuidado! Bueno, é verdade, falábamos antes que íamos falar sobre macroeconomía, ese vale, porque non sabíades que Lucía Veiga é experta en xeopolítica. Por eso foi nominada nos Goya de 2025, por eso, non? Porque foi unha revelación absoluta, ninguén contaba que eu soubera de xeopolítica. Claro. Eu filóloga, pero despois foi un hobby, non? Foi un hobby total porque gustábame ler os tratados de xeopolítica e dixen, pois daquela hai que ler con sabendo, non? Sabes o que flipei? Isto non sei se é real, porque o link na Wikipedia. Flipas, A Galipedia, non? No, estás na Wikipedia. Estás na Wikipedia. A mí fixo-me ilusión o da Galipedia, pero... Estás na Wikipedia. Estás na Wikipedia e xa diste, Dios. Sí, salgan. E cando buscas en Google e saes das primeiras, diste, cuidado, A verdad que non sei que parece cando pos Lucía Veiga en Google. Non sei. Me parece que xa lo eu.
Sí, pero non sei se parece algo rollo. Lucía Veiga ha sido atrapada, sabes? Sí, polo medio audiovisual. Por favor, arroba policía que alguén acaba esa. Nunha trama. É que pon, a ver, que pon na Wikipedia? Pois pon que estabas traballando nunha tienda de teléfonos. Estaba. Vale, entonces é real. Non, eu non inventar. O sea, estabas vendendo teléfonos. Sí. E como pasas de vender teléfonos? Onde estás agora? O mundo do artisteo, todo. Unha carambola moi grande destas de... Claro, eu agora son a típica que lle di a todo o mundo, a vida dache moitas voltas, calquera momento pasa algo que non sabes onde acabas, e despois o de aposta polo que che gusta. O sea, nunca perdas a ilusión de poder facer algo que che guste. O tema é que, claro, eu vendía teléfonos e internet e esas cousas. Esas que chamaban, eras a típica pesada. Porque eu estaba nunha tenda propia, entón viña xente a min. Sí, porque eu andar molestando non, eso sí que eu penso que non podería. Pero non viña xente a min, aparte, gustábame moitísimo a parte de solucionar os problemas a xente. Que pasa? Que vendía menos. Porque eu quero dormir tranquila polas noites, sabes? E entón eu vendía menos, e polo que fora, despois de 7 anos, dixeron, bueno, pois, tens que marchar para casa, está despedida. Sí, despedironme. E ese foi o punto de inflexión, E entón tiña 37 anos... Ostras. Filóloga, pero que descartara a vocación... Filoloxía hispánica, non? Sí, que eu quería facer clásicas, vale? Eu era de latín e de grego. No, a ver, esto me llora por momentos, vamos. Eu era friki total de latín e de grego. Na casa dixeronme, a Santiago non vas. Non se fiaban de min. Sí, filla única, tal, non, a Santiago non vas, e aparte non hai cartos para pagar. E eu, por Dios, vou no tren, todos os días, se fai falta. Non, escolle de Coruña. E entón de Coruña había filoloxía hispánica, inglesa, veña, hispánicas. Despois xa me cambiarei. Non, acabei hispánicas, pero eu que quería ser profesora, de repente dixen, Que pera. poñerme agora a opositar, ou a preparar, de hispánicas que non era exactamente o que quería eu. E entón empecé a facer outras cousas. Traballei nunha empresa de animación, fui vestida de Looney, organizaba festas, eventos así de publicidade, xincanas, vas empresas, despedidas del solteiro e de solteiro. Vera creativa, total. Totalmente, sí. Decía Veiga stripper. Mira, eso te... Nunca pensaba que podía ser, pero chegou contacontos, escribe así, sí. Pero como chegou a crise do 2008, e no que primeiro se recortou tamén era en cultura, en animación, en todo iso, tamén quedara no paro. E despois chegou como 2 teléfonos, así de rebote, e botei 7 anos e pico. Pero tiña 37 e dicía, e agora a que volvo? Volvo que o de comercial non me ve, vou pensar. Teño un tempiño de paro, a ver que quero facer da miña vida. E tiña, sí que é certo que tiña amigos e amigas que eran actores, actrices, os do medio, pois estaba Pedro Brandariz, por exemplo, en Paz Estea, que coñecía pola animación, por os monitores de tempo libre e tal. Pois eu que sei, Osvaldo, coñecía tamén de traballar naquela empresa de animación, tiña como tamén estes contactos de xente creativa do mundo. Víctor Grande, que tamén era guionista, monologuista. Que grande, Ai, que grande. Xusto aquel verán, destas cousas que cadran os planetas, xusto aquel verán estaban creando a webserie Galicia Crime. Bueno, Galicia Crime. Era... Sempre tiñamos a dúda. Galicia Crime. Atopar a... Non me acordo a cal deles. Un día... pero estás no paro, sí. Ven facer a webserie. E dixeme, porque... Este cantos anos tiñas? Eu 37. Daquela, se ti 37, chamaron? E non fixera... O sea, era público, gustábame, quero dicir, filoloxía, unha vena creativa, toda a vida bailei en un grupo tradicional en Xacarandaina. Sí, había eso, pero non... pero non se me pasaba nin pola cabeza. Fixemos a webserie que foi nominada aos Mestre Mateo. Pois penso que de aquelo coincidiu que fixemos un casting despois para un anuncio cando o Dépor e o Celta estaban na mesma categoría.
Naquellos E había derbis, había Había derbis. se facían aquelas publis como de hermanamento, non? Das aficións, de que non pasa nada, na mesma familia pode haber de uns e de outros, E fixen aquel anuncio. O director daquel anuncio estaba preparando xa Andrés Maía o Malo Será, a primeira temporada do Malo Será, e vinlle a cabeza, dixo, aquela rapaza que fixo o anuncio hai uns meses, que veña po Malo Será. E o tempo Pedro, como tamén eu estaba no paro, Pedro Brandarí, dixome, montamos unha obra de teatro. E digo, pois non sei, si vale, eu probo todo, Eu, de comer e de traballar, probo todo. Ese espírito de Sí. desgarrador de eu atrevo-me con todo. Eu probo. E se sae mal, pois si saiu mal, non pasa nada. O sea, eres das que prefieres facelo elevar o pau a quedar ca duda de se houbera. Sí, pero eso foi aprendizaxe, de nova non, de nova super perfeccionista, e digo, sei que non, se non o vou facer ben, non o fago. Pero despois cos anos dixen, amigo, aquí estamos unha vez. Aquí estamos unha vez. E foime pasando, con todas, porque despois empecé por comedia, así, eso, iba con Pedro Luar, facía o Malo Será, na comedia estaba cómoda. Pero despois chegaron as cousas como de drama, de thriller. Chegaron as series, chegou Rapa, chegaron as pelis, Soy Nevenka, e de repente, pois eso, abrín esa porta do buffet de, tamén a ficción e o drama tamén me molan. O teatro, fixen o Códice K, agora teño unha obra tamén, Sol Fuerza, vou probando cosas. O Malicia Noticias. É que o Malicia Noticias recorda aí a Lucía Veiga. Pero como me iba pensaba eu que iba a estar nunha redacción, quero dicir, eu valorar o xornalismo, facer xornalismo ou comunicación. A que sentiches cando esas primeiras veces toqueteando a televisión? Como estar, non sei, como estar fora do teu sitio totalmente. Pasa que eu son super observadora, entón é prudente, ao principio miro moi ben como se move todo o mundo. E vas aprendendo. E vou aprendendo e despois voume soltando. Tamén é certo que tiña amigos ali dentro, quer decir, estaba Pepe Capelán, enseguida houve moi boa conexión con todos. Eu me acordo que cando me chamaron pa o Malicia de queres vir de redactora. E eu, pero que eu non son redactora, no, pero a ver, ti xa escribiches algún guión, algunha cousiña, sketches, non sei que, pensamos que encaixas, e me acordo que lle dixen, eu vou probar. Adiante. Se non vos encaixa, non teñades problema, ou se eu non estou cómoda e non quero, non teño problema, pero veña, probamos. O mellor tes que facer pantalla, me dicían algún día, o mellor tes que facer algo de pantalla. Ti e eu, a ver, xa estuvera no lugar, que non tampouco me bloqueaba os efeitos. Digo, pois veña, facemos. E acabei, claro, cando marchou Arturo, e me dixeron, no, queremos que teas ti de hostes, presidindo a mesa. Eu, o primeiro día co pronter, e co... Moi desastre. Mira, acórdome de Cañotas, que estaba aquel primeiro día que empecé eu a levar a mesa. E me preguntou, non sei quen de dirección, díxome, levamos cho noso pronter, o pedal ou o falo ti? E eu, O sea, eso ten un pedal. ten un pedal e podes ti ir pisándolle para que se irá o guión, as letras que che van pasando así, ou tamén pode ser levado desde dirección, teñen eles tamén o seu botón, non? E entón, por si son demasiados inputs, deron máis coller e dixen, mira, eu vou probar. Pa diante. Pa diante, porque vamos a andar con medias quitas. Eu probo, Malo Será, veña, pi, e decía Cañotas, así a todo. Ben valente. De primeiro día, todo, pinganillo, pedal, non sei que de teso. Día ali. Un calleiro. E eu, veña, pa diante. Que sei o que queire. Sí. E claro, como afortunadamente, e é moi complicado dicilo nesta vida, mira, está grabando unha serie aquí. Ai, sí. Sí, moito grábame, Dios mío. Aquí en Coruña prestas a gravar, é un New York das series, é un Manhattan de... Los Ángeles. Que afortunadamente que podo vivir desto, quero dicir, hai unha porcentaxe moi pequena de xente que vai encanando traballos o suficientemente seguido como para non ter que ter o seu, digamos, traballo civil.
outra cousa para manterte, que isto tamén ao final é un traballo. Porque sempre como neste mundo hai unha incertidumbre. Sabes, porque todos che din, un día estás aquí, e outro día Botas 2 anos na casa. Sumido no esterco. Isti, joa, tal. Sí, sobre todo as primeiras veces que parabas, que a xente di, veña, vacacións. No. Vacacións Pero vacacións se paga. é cando sabes que volves. Esos son vacacións. Si non é como estar no paro ou bueno, polo menos agardando. E si é unha incertidumbre total e absoluta. E que che dicimos o teu entorno de... Cando empezaste os primeiros toques televisivos, dicirche, ti estás segura do que faz? Sí, bueno, era como, a ti gustache? Sí, quer decir, paso ben, pareceme creativo. Sí que recoñezo que cubre moitas cousas desa parte creativa que tiña o mellor oculta, a que non lle daba importancia, non atendía seguramente o suficiente. E é unha variedade, a pesar de que son rutinarias, son un animal de rutinas, o sea, descubrinlle o gusto a facer moitas cousas distintas, non? Non é que sexa un TDAH, pero sí notome máis realizada podendo atender a moitas cousas á vez. Pero eu creo que é algo que ten, bueno, eu que fago parvo tamén, eu creo que é algo que acabas de dicir, esa vena TDAH, podemos decirlo, creo que ben incluída no pack. Penso que sí. Sí, porque todos temos unha tara. A ver, e estos vivimos nun aula. Todo o mundo tentara vivir nun aula. Totalmente. A mí que dice, no, yo soy... No. Aquí cada un patina yo en braje. Agora, hai que atopar ou hai que intentar cativar. Claro que se poida traballar con ela, que se poida vivir. É como cando mercas a prenda de roupa que o mellor ten unha... Non sei, ten un descosido aquí detrás que non se ve. Que descosido ten Lucía de ello? Sí, pregúntesme en serio. Adiante. Que descosido ten Lucía Veiga? Lucía Veiga anda... Ai, que raro falar así en terceira persona. Ves como hai unha tara? O sea, tú... Non podo. No, eu penso que estou traballando moito nos meus descosidos. Sí? Sí. Sí, dun tempo para aquí, ademais, e animo a todo o mundo a que teña os seus tempos para sí, e para as súas terapias, e para traballar en todas esas cousiñas que levamos sobre todo desde nenos e nenas pequenos. Ten que haber unha filosofía, unha cultura tamén da saúde mental. Absolutamente, e do autocoñecemento. Non estar como un botijo pola vida. Entón eu traballei moito, por exemplo, nas inseguridades, nestas cousas de ansiedade, como de precisar a validación sempre. E ese perfeccionismo que tiña toda a vida iba moito tamén por o medo a fallar, o medo a que non sei, a non ser que... contigo. Sí, moitísimo. E non permitirte fallar. Por eso... O meterme neste mundo tamén foi unha aposta por podo fallar, non lle vou gustar a todo o mundo, haberá quen me critique, haberá quen... O sea, permitirse eso. Ao principio é jodido. É que é moi complicado. Ao principio é moi jodido. Coller o punto é moi complicado. Sí, e as primeiras veces que che din non me gustou o teu traballo, ou incluso, que é peor, que non che digan pero que yo notes. Eu teño unha pregunta que acabas de tirar o tema da saúde mental, que agora, ti és moi pavera, non? Estás moi vinculado tamén ao humor. Sí. Sabes? Eu sei que digas, Eu que che vese, ti humor salvouche a veces en épocas difíciles? Sí. E de feito, penso que cando máis me preocupei o mellor por como estaba eu era cando non me salía. Sí, foi como a clave, o sinal de alarma de algo pasa. Si non és capaz de darlle unha volta a isto, de relativizar e tomalo con humor, é máis, eu teño a miña mellor amiga que como se fora unha irmá escollida, traballo moitísimo con ela, a miña socia Marita Martínez, que é actriz tamén, e cando empezaba eu
nestas cousas, empezaba a facer impro, empecé no Malo Será, e falaba con ela, que leva moitos anos de experiencia, tamén previa a min. Eu levaba este agobio inicial comigo de non me gustou isto que fixen, isto está mal, estou fatal, non me quero ver. E me acordo que un día sentouse comigo e dixome, mira, no momento que deixes de pasalo ben, no momento que deixes de gozar co que estás facendo, de disfrutar, apártate disto, bótate fora, porque non vale para ti. Non vale. Si vai ser peor o nervio, a preocupación, sabes, este non é o sitio. É que moi bo consello ese, E dixen, pois toda a razón. E aí tinlle a volta outra vez. Tamén me sorprende moito como foi para ti o cambio de pasar de pintar a mona, como ben se di, así tal, a facer ese cambio de faceta, tú a poñerse un papel tan serio como o mellor en Soy Nevenka ou en Rapa, algo xa máis serio, máis que como que pasoulle como, vexo un símil a Touriñán, sabes que Touriñán Ou a Fede. o a Fede, totalmente, que estivo aquí Fede, Quero tal. e foi, eu dera visto, non sei que, depois de repente, para, soy el comisario de non sei que. Entonces, a ti pasaste moito, non? Porque eras política, non? Ou como Era líder da oposición en Soy Nevenka. claro, ese papel tan... Hola, son do partido político. Ti sabes a de veces que me dixeron que parezo política de verdade? Ahora vai decir que sí. Ahora vai decir que sí, señor. Ahora que o dis, eu voto ao partido de Lucía Vega. Veiguistas. Eu son dos veiguistas, Veiguistas, estaría guai, Os veiguistas mola, Son personas radicales, Os veiguistas, A queimar contenedores ou algo así, tío. Eu son dos veiguistas, E todo o mundo, O comando... comando veiguista dos machos, cuidado, que aí veñen. Guai, tío. E como foi esa orición, ese cambio a unha serie, como foi? Mira, teño outro amigo, Daniel Currás, que era pincho en Matalobos tamén, o sea, é dicir, teño amigos que levan moitos anos por estes mundos. Pois acórdome que un día, falando con el, díxome algo e quedoume aí na cabeza porque vexolle bastante parte de razón. A xente que fai comedia, ou que está cómoda ou que prefire a comedia, por exemplo, que ten normalmente un problema de como dicir, como era, como de inseguridade, como de o que pasa cando fas comedia, que pos unha máscara, ti pos a máscara da comedia. Entón, xa te ris ti de ti mesmo antes de que se rían os outros. Entón, con eso é como que te protexes, facendo comedia, te protexes porque pos a máscara e non tal. Pero a xente que non se lle dá ben, que non lle gusta a comedia, que tira polo drama, que tira por tal, normalmente o que ten é un problema de ego, porque non soporta que se rían nel. Ou dela. E iso víchelo. E eu, despois, traballando, véxolle bastante verdade a esta afirmación, porque para facer drama sai moito de ti, e para facer comedia tes que aguantar que se rían de ti tamén. O sea, non se rín de ti, están se rindo contigo. Sí, pero hai como unha línea moi fina. Es medo ridículo. Sí. O que confunde comedia con ridículo. Efectivamente. Entón, o paso, para min foi duro, porque eu, estaba che falando de que era unha persoa que tiña como inseguridades, que me gustaba facer as cousas ben, de repente, quitar a máscara, e tes que traballar en serio, e facer, non de ti, que estás facendo un personaxe, pero facer algo que non ten ese histrionismo, que non pode xogar con iso, é unha exposición. Total. Entón, as primeiras veces costábame, pero, bueno, pues gracias a terapia. No. Non está, isto é moi importante dicilo. Sí, pues aprendín a traballar, sí, supoño que a traballar con esa parte de min tamén. E é moi bonito. Non quero, xa máis na miña vida, se tuera que escoller entre as dúas, é que eso, a comedia é un salvavidas, pero
pero gustaríame poder compaxinar as dúas cousas sempre. É como, o sea, para ti, ver xa nese momento no que che din, ois, que estás nominada a un Goya, como é esa chamada ou como foi o proceso? Como é que te nominan a un Goya? O sea, chamante ou como? Chígache un correo? Isto foi, claro, as lecturas de nominados, de finalistas, son públicas. De repente saen tal e abren sobres e empezan a ler. Eu sabía que era candidata. O sea, a produtora da película Xa che informou. informárame de que iba a presentar a miña candidatura para a revelación para os Goya. E eu, pasa, están falando dunha película dirixida por Iciar Bollaín, que Iciar Bollaín considere que o teu traballo é digno de presentalo a unha candidatura. Hola. Sí. Que está pasando? Gol. Que aparte nun papel, ostra, que eran non sei canto de pantalla, 5 minutos. Porque é actriz revelación, non? Actriz revelación, que non tiveras eso, non estuveras nun proxecto previo. Claro. Claro, bueno. A novedade, por decir. Sí, é a novedade, que non tes por ser ni máis novo ni máis vello, é a novedade no sector. Eu esquecera, incluso que era a lectura de finalistas, ni puñetera. Pero claro, según leron e dixeron o meu nome, empezou a arder o teléfono. Entón, eu iba no coche, con manos libres, conectado, e de repente chámame a miña repre, unha das miñas repres. Collelo, o normal, por calquera cousa, dime. E como empezou a berrar, que pasa, que pasa? Tía, que estás nominada a revelación os Goya. Tuve que parar o coche a chorar. Tuve que parar o coche, que is? Buah. E foi colgar bueno, as dúas, a festaza, e según colguei con ela, empezou, claro, a chamar xente. A chamar. Que empezou a correr, a primeira chamada, ademais, lembro que foi despois de medios, Kiko Novoa, Radio Galega. E polo medio íbanse colando, pois, eu que sei, Paula Cons, a directora, que fixera pois a peli na que fun protagonista, de mi ilustrísimo amigo, así, uns detrás dos outros, os meus amigos polo medio, non daba chamada a miña nai para decirlo, porque sonaba o teléfono seguido. Foi super. E tardei como case un mes, eu penso, en ser consciente do que pasaba, porque empeza sí, como unha especie de carreira na que hai unha xenda, hai hai entrevistas, hai unha reunión de nominados, empezas a planificar a viaxe, pois hai que ir a Granada, pois e que me poño, e que fago, e con quen vou. E había momentos en que quedaba así pensando en casa, cando estaba soa, e dicía, buah, tú nominado. Ti duchándote. Claro, o mellor, tranquilamente. E quedabas así, como mirando po infinito, como o raposo este... Sí, que está... O meme do raposo. Sí, que está... Como en plan... Eu son así polas movidas, na ducha. Quedaba así... En que momento? Tú nominado, que mo... E buah, veña a chegar outra vez. No, pero foi experiencia tremendísima. E pois claro, foi a Granada, os Goya, que é como, non sei, isto xa non é referencia que é da miña quita, pero Paco Martínez Soria chegando a Madrid, sabes? Hola, vas no bus sentada, eu que sei, con xente, con actores e actrices de que toda a vida viches na pantalla, e ti estás así, todo atrás. Claro, ninguén sabe quen é, tamén xo digo. No. E entón tes esa sensación de coleime nunha festa que non era pa min. Un pouco síndrome del impostor aí. Sí, pero foi unha experiencia genial, e ao final ás veces hai como niveis dentro da profesión, sobre todo de actores e actrices. Eu penso que hai xente que está como na Champions, que hai cero vanidade, cero impostura, cero... O sea, que veño falar contigo, e encima viron a peli, o mellor, que ven... Pois eso, alguén famoso que che di, oiches, gustachesme moito en Soy Nevenka, e ti quedas así. Sabes que
Claro, que te chaman polo nome. Mas é mellor. Sí, de repente, no aeroporto, creo, en Granada, Iria del Río, que estaba nominada tamén. Foi como Lucía e eu. Sí, Vinte en Rapa, gustoume moitísimo, que tal, non sei que, parabéns, e tal, e eu. O sea, quedaba tonta todo o rato. Sí, de darme así unha descarga. que bo. E despois xa dis, bueno, isto xa o vivín, unha vez na vida está genial, non sei o que será, pero a min xa me valeu. Que guai, tía, sobre si. Pero cos mestre pasoume igual, a primeira vez. E a segunda e a terceira, quero dicir, igual. No, é que decir, os Goya parece que sí son os Goya, pero ti na túa terra, cando a primeira vez de repente estás nominada a un Mestre Mateo, e dis... Claro, compartindo ali nominación con María Vázquez, que é como, madre mía, sabes? É que, Dios, é que isto ten que ser, a sensación ten que ser surrealista. Sí. É indescriptible, sí. Creo, sabes? Porque é como diste, de ti ahora, joder, estou como compartindo esa emoción, sabes? De joder, Dios, é que... Poñenche, sí, que unha cousa, sí, é moi guai. Ti como, bueno, este ano, claro, os mestres Mateo son... Sí. Nominada. Estão nominada. Dios, audiovisual galego. Ti como ves o panorama audiovisual galego actual? Ves que estamos, porque estamos... Que está vivo. O importante é que está vivo. E hai moi boa produción. Está medrando. Quero dicir, obxectivamente os números son os que son. Quero dicir, pois o ano, por exemplo, de máis candidaturas, hai moitísimo proxecto. E non se presenta a todo o mundo, No? Quero dicir, é moi importante ter en conta que si, os mestres son bueno, pois si, un escaparate, pero que non todo o mundo pasa polos mestres, porque non quere. Pero que ainda hai máis pelis, máis curtas, máis docus, máis programas que, o mellor, nin presentaron candidatura. No. O sea, os números son ainda maiores dos que hai. E despois non hai máis que ver a repercusión desas proxeccións ou desas produccións durante todo o ano en festivais, en outros premios, Cannes, pois ora, os Oscars, quero dicir, estamos no bo camiño. O que pasa é que é un momento crítico no que non nos podemos confiar, porque ás veces cando pensas que estás facendo ben e que as cousas van ben, confíaste, dis, bueno, pois así xa nos chega. No, hai moito marxe de mellora. O sea, ti crees que estamos... Hai marxe de mellora de como producimos as cousas, de que non nos poñamos a nós mesmos como galegos ningún teito de cristal, que aspiremos o máis grande, non producir con mentalidade local e pensar que, por exemplo, que o galego, que a lingua galega é totalmente audiovisual en Galicia e fora de Galicia. É que se pode facer grandes cousas. Claro. Superar un pouco este, non sei, non quero dicir complexo que temos, pero que sí que durante moitas décadas parece que sempre nos tivemos pomelos. Sí. Non, Como que estamos aí. somos os da esquiniña, incluso ás veces temos esta cousa morriñenta de, bueno, entre nós nos entendemos, pero os de fora non nos comprenden, ai, nosa nosa idiosincrasia. Como non? Claro que sí. E mira que nós tamén, a Academia é de Audiovisual Galego, e iso que significa que tamén o que non se fai en galego tamén entra, porque é orzamento galego, talento galego, técnicos galegos, o sea, tamén é. Pero bueno, hai unha pata fundamental que é defender tamén a nosa lingua e a nosa cultura. E todo eso, exportalo, igual que exportamos Alvariño ou Exportar o noso produto. exportar o noso produto porque nós cremos nel. Pois o que un o mellor dos éxitos, da clave, por exemplo, de Sirat, De Oliver Russell. é creer nel e convencer os demais de que crean nel. Ten máis talento que outros compañeiros ou compañeiras do audiovisual? Non, ten talento, moito, como moitos e moitas das que estamos aquí. Ahora, fixo cousas moi ben na súa produción. E penso que ese é un espello no que hai que mirarse os demais, aspirar, tocar, xuntarse con,
Quero saber tamén a tua opinión sobre como está o tema das redes sociales. Como levaches ti tamén esta exposición, como eres capaz de gestionarte toda esta Mira, é unha das... presión Sí, mediática? é unha das cousas que máis traballo me dá. Máis traballo me dá persoal, porque con este medo ao que che decía, a que non me queiran, a que me critiquen, no? A rede social é unha exposición absoluta e é un espirse e someterse ao xuicio de lo Dios. Del gen, sí. Sí, de todo o mundo que moitas veces opina sin saber, sin acabar de ver un vídeo, sin ler unha noticia completa, É tan gratuito, é tan rápido. As primeiras veces que o vivín, penso que foi xa estando no Malicia. Quer dizer, teño a sorte de que non vivín de moito hate, non sufrín demasiado. E por outra parte dame medo, porque penso que é algo que como unha vacina, non? Que xa teñen que ir poñendo pouco a pouco para que saibas xestionar o hate. Que de momento tiven a sorte de que casi todo o mundo sempre me tratou con cariño, sempre non sei, me contestou ben ou non se meteron conmigo especialmente. E as veces que o fixeron, mira como son, ainda tiven, como son, foi pouca xente, ainda tiven non sei se a tolería, non sei como, de contestar por privado moitas veces. Ostras! Sí, contesto por privado e digo, pois mira, agradezo o comentario, que saibas que, por exemplo, me pasaba moito, e teñen toda a razón, hai que no Malicia criticaba o meu galego. Xa. E teñen razón, pero que eu non son nativa, quero dicir, que triste, pero eu son de Coruña, nunha familia na que meus abuelos de Lugo e de Malpica, bueno, o avó de Malpica sí que falou sempre galego, pero nin as tías, nin os primos, nin os meus pais, Castelán falante. todo castelán falante, no cole castelán falante, no instituto castelán falante, as miñas pandillas de Coruña castelán falantes. Entón, eu aprendín galego, mira que importante é, na escola, Eso. no cole, e no instituto, Bo clip aí, e no instituto, e sabes onde tamén? En Xacarandaina. Por qué? Porque empezas a ir a unha Que actividade bo. cando tes 7 anos, e vas bailar, e vas pintar, e Moi boa vas esa. á pandeireta, por qué? Porque son actividades. E que pasa? Que botas anos e estás aprendendo música da túa raíz, estás aprendendo a túa cultura, e tes profesores e profesoras. Dios mío, que a min me deu clase Mercedes Peón. Claro, medio curso de pandeireta, pero deume. Entón, imagina esas cabezas cando che están dicindo, mira, a vos parecevos normal estar aprendendo a bailar muiñeira de Herbecedo e despois sair pola porta e non saber falar galego? Parecevos normal? Claro, e empezas isto a como adolescente, sabes? A darlle voltas. E eu vivín cousas como que na miña casa facendo mellor os deberes do insti e tal, estar na casa e sabes o que pasa coa cabeza, que a min deu unha alegría. Estás escribindo en galego, lendo en galego, e de repente falache alguén en casa, pregúntache algo que o que sea, que queres cenar? E de repente diste, non, eu non quero. Porque estabas co cerebro, estabas facendo en galego, non? E contestas en galego sin que che de... Bueno, pois eu vivín o meu pai, paz descanse, pero decirme, ai, ahora te dá por hablar el gallego. É que o entorno social é complicado. E bum, levas unha hostia na cara, E digo, claro, encima de adolescente, dis, pois falo que me dá a gana. Entón, sí que teño un proceso de moitos anos de mellorar, porque ademais tampouco é como si tuvera que encontrar cal é o meu galego, cal é a miña zona. O meu galego ten que ser o de Lugo, o meu galego é o de Bergantiños, o meu galego cal é. Cal é? Fun dar clase a Muros e a Serres de baile e de pandeireta durante 5 anos. O que tal se rían as pobres de min, porque eu intentaba falar ese galego que estaba aprendendo, que estaba picando na mina del, sabes? E chegaba ali a Muros, elas que era precioso. Claro, é un muro, eu tamén teño geada, o seseo. Claro, e eu
gústame tanto tamén que ás veces quero Variante dele. coller esas variantes e teño unha mestura complicadísima de Azul Cuba libre. pero bueno, eu o meu galego Que mola, eso mola. e non me rindo e quero melloralo. Agora, por exemplo, estuve en varias producións onde hai lingüista e claro, danos cera Vamos candela. pero que é maravilloso porque é a única maneira de pensar en melloralo. E entón a min, volvendo ao tema, dábanme cera co galego. Entón eu non é poñer excusas, é dicir, tes razón. Si quero traballar, ou estou traballando na Televisión de Galicia, o meu galego tería que ser, home, non sei se impecable, Impecable. pero polo menos non dar vergonza. Vai, vergonza, hai cada vergonza. Sabes cando vas dar vergonza? Ahora cando abres a Juantera, porque chegou a pregunta Movify. Sí. Non sei por que puñe sempre a pregunta Movify. Vai no kit. Pero abro. Sí, abre, e hai unhas tarxetiñas e hai preguntas aleatorias. Colles unha, Unha dalle volta porque esa xa biches. Entón, collo unha do medio. Colle unha do medio. Así? Sí. Vale, E metes. esta. E fajo así. No, ao revés. É que está dada esa volta. Eu se non podo está ben. cambiar. Dalle, Digo, adiante. que costume tes que sabes que non é normal? Ora, descuartiza, xente. Non. É que última... Sabes o que me veu á cabeza? Secretos de Lucía Veiga. Fun a Tenerife, en outono, a gravar unha película. Ah, estou expectante. Porque bueno, pasei por unha tenda, non sei que, comprei unha, gústame levar así como un recordo, un souvenir, ¿no? Un tal. Comprei unha e había uns ovos como de minerais, vale? Entón había casi as súas potencias, as enerxías e tal, e é obsidiana, me parece. Obsidiana. Obsidiana. Porque iso ao Minecraft tamén é. Sí. Sí, é obsidiana. Vale, negro, así. Sí. É durísimo. É duro. É duro. Entón parece ser que é como que se ti frotas estás cunha pedra de obsidiana que como que liberas as malas enerxías, sabes, que van para a pedra e tal. Bueno. Tens que frotar. Sí, teñen esa formiña porque é moi agradable, está frío e tal, e das voltas. Pois estou dormindo con el na man. Mira, métome na cama, métome na miña camiña, Unha pedra e unha cama. o ovo así ao lado, e collo ovo, e ti pensas que o solto en toda a noite. Quedaste con el a dormir. Quedo dormida con el, pero que despois desperto pola mañán e sigo tendo, non está apretado, claro, pero sigue estando así. Entón estou dormindo cun ovo de obsidiana na man. Non é normal. No. Pero estou te dando medo. No, está ben. Está ben. Está ben, Lucía. Entendémoste. Todos te entendemos. Dormir con a pedra é normal. Vai. Que me dá cariño. Sí. A cariño. Ora, xa... É que só llevo aquí, estar así na cama. Pedrinho. Ai, Pedrinho. Quen te quero máis que eu? Hai xente que ten peluches. Ti tes pedras. Sí, mira que teño 2 gatos, pero Preferes unha pedra. os gatos póñense así nos pés da cama e eu, que pedriña. A verdade que as pedras por menos non cajan, nin mexen. Non dan traballo. No, quero dicir, vaime ben, pa diante, fora. Sí, señor. Eu enténdote. Vamos coller outra pregunta. Outra. Que guai, a ver. Ábreme aí a contar. Que cousa che segue facendo ilusión como cando eras neno? A min faime moitísima. É que te dá risa. É que cada coisa. Que carallo vai dicir? Ora, de que dormeu con unha pedra. É que desde que fago impro, sabes que pasa? Que o primeiro que che ven á cabeza moitas veces non é o adecuado, pero unha vez está aquí non o podes quitar. Entón, o primeiro que me veu á cabeza é que cousa me fai ilusión. Igual que cando era nena é chegar a casa e preguntar que hai de comer. Porque a min hai
se hai 3 cousas que me gustan nesta vida, eu penso que a número 1 é comer. Comer. Comer, como de todo, como en cantidad. Ah, Eso é unha cousa que, bueno, a vista está, que é unha cousa que ven de familia, non deixo nada nun plato. para mí é un placer tamén. Eso, entón, Contigo a tope. hai algún outro placer nesta vida que son moi de, como lle chaman, hedonistas, o sea, son moi de disfrutar, gústame o tacto das cousas, o sea, disfruto moito de cousas moi pequenas, sabes, de camiñar descalza, eso todo gusta, pero comer. E entón eu teño na cabeza o recordo que cando eu iba ao cole, estou falando de 5 anos, 6 anos, eses primeiros recordos, e volvía do cole, chegaba pola porta da casa, era o mellor momento do día porque era o momento de comer. E entón entraba pola porta e era, que hai de comer? E cal é o teu plato favorito? Buf, é difícil, é chungo, moitísimo, Se moitísimo. tuveras que comer unha cousa o resto da túa vida, que comerías? É que non podo quedar con un só. Mira, un dos meus platos favoritos, e gústame dicilo porque Que dejas Son ti que é un as- orgasmo para ti de comida? é que estou entre, mira, en lentellas, calquera cousa de cuchara, pero así, Eres... Os teus favoritos son de cuchara. probablemente, gústame moitísimo. Sabes que pasa? Que eu as lentellas non as comía. Nunca, o sea, eso foi un curioso, un cambio porque de ben pequena, cando me puxo miña nai a primeira vez lentellas no plato, díxome, e díxome, no, eu que penso que era porque eran marróns, porque non entendo por qué, nunca as quería probar. Non me gustan, non sabes se che gustan que non as comiches. Non quero, e na miña casa eran como a benemérita, o sea... Lucía come o plato de Ata que non comas, non te levantas da mesa. A ti a chorar. eu a chorar. 5 da tarde, non comes, non, levántate que non hai nada. Merenda, as lentellas frías. Non quero. Moi ben, pois non hai nada máis. Pasa. Cea, as lentellas frías. Non hai outra cousa. Almorcei pola mañá as lentellas frías. E hoxe en día pido, o sea, ajustanme o máis grande. É unha cousa que me flipan. E despois a ensaladilla, pero que claro, gústame todo. E tamén hai cousas que eduquei, que aprendín a comer. Sí. Como que? O peixe. E é triste sendo neta de patrón Patrón E de- parilleiro. e de peixeira. É que o peixe nos leva mal tamén. Pois eu de pequena non o levaba ben de todo e eu cheguei como a conclusión de que era a maneira, o mellor de facelo, de preparalo, de enfrentarme a él. Hoxe en día sábeme moitísimo. Disfrutas dun bo peixe ahora. Bueno, que isto non sei canto tempo temos para falar, pero si che conto o que facía eu co peixe para poder comelo. Botabas Eu tiña amigos invisibles cando era pequena, vale? Eu igual. Sí! Sí? Ai, que guai, me encanta máis xente que... Vale, sí. Sí, Falaba moito solo. Sí. E ainda há vídeos. O sea, tiña, cheguei a ter can invisible, un coche invisible, Bueno, cabalo invisible. Bueno, unha vida paralela tampouco tuve. Tuve eu. Sí. Sí, eu... Pero non era de pequena de todo, Eu debía ter, o mellor 9 anos ou 10. Eu seguía... Non, eu con 35. Teño un mozo invisible. Claro, estaba ali e viña, ai, despertou o neno. Non, Tuve un embarazo de feito invisible. que non te rías, mira. Eu estaba con miña nai en Lugo e de repente, pois invisiblemente, había unha muller cun neno sentada nun... O sea, eu imaginei unha muller cun neno pequeno sentada nun portal, vivindo na rúa, homeless. Eu dixen, ai, vou nas axudar. E entón, dixen, vide comigo. A muller chamábase Mercedes. Bueno, Chameina eu, Mercedes. Sí. Entón, compreilles billetes de tren invisibles, viñeron con nos pa Coruña, metínos na casa. E que pasa? Todo o que facía con eles era invisible, quer dizer, o neno había que poñerlle cueiros, había que darlle de comer papillas, e todo eso de onde o sacaba? Invisible. Na miña cabeza digo,
teño que gañar cartos invisibles para pagar as cousas. pero xa eres consciente da vida. Totalmente. Entón digo, porque eu podo calcetar invisible, un jersey para o neno, Claro. pero como fago unha papilla invisible? É ter unha máquina de facer cartos. Entón, que facía? Todas as cousas que non me gustaban facer, poñelles un precio invisible. E entón, había pescado para cenar, e non me gustaba. Eu dicía, si como este pescado, gano 25 pesetas. Ostras, tía! Si tiña que, por exemplo, pola mañá, non quería facer a cama, ou non que, ou tal, si fago a cama, 50 pesetas. E entón, eu estou moi mal da cabeza, No, pero que me parece increíble esto. É que por mí é ouro, O sea... É brutal, eu entendo que é brutal que é decir, esta nena non é ben. Bueno, No. que pasa? Entón, Tú. no baño de meus pais había como un muebliño empotrado onde están as toallas, as cousas de jabóns, dos desodorantes, todo ali, bueno, así unha porta grande. E entón, eso era como o caixeiro. Eu iba ali, abría, falando sola, isto sempre Te sola. viene quente o rollo, sí. Eu iba ali, iba como se fuera un caixeiro a cobrar todos eses cartos que ganara, honradamente, Comendo peixe, judías, facendo a cama, tal, e mercaba, vale, por dame un paquete de cueiros, un leite para o biberón, Estuven meses con Mercedes e con neno na casa. Hasta que chegou un momento que dixe, bueno, hasta aquí. Xa me Casaste de Mercedes. digo, tedes que facer vida vos. Non podes. Estadesme consumindo. Estadesme consumindo. E entón, espera, imaginei que aparecía, isto é tremendo, que aparecía nas nosas vidas, chegaba a casa un día un soldado que tiña amnesia. Vale? Entón, cuidámolo na casa. Namoraron. E marcharon. E entón, cando xa namoraron e tal, estaban xa a familia feita, Joaquín Mercedes, máis o cativo, e dixen, bueno, ahora tedes que marchar. E marcharon para o mundo invisible, que era o propio. Dixen, bueno, pois encantada, moito justo, escribido de ver. E marcharon. Bueno, Foi os últimos invisibles que tuve na miña vida. foi a despedida. Pois, acaba de quedar maravillado, A conta de falar do Pero peixe. era maravillado. E mira, a ti che molaría que viñera aquí este podcast. Quen me molaría que viñera? Guau, que fuerte. Pero podo dicir Se a gente que tiñas a tua gente de teléfono, porque vas ter que chamar. eu. Tan, tan, tan. Ai, que difícil. Para chamalo ahora, chamalo ahora. Pa chamalo ahora. Se chama ahora. A quen ser? A quen queres que viñeras? Sabes que me gustaría... Mira, vou che dicir unha cousa. Pepe Capelán. Quero chamar. Pero non sei se me collerá. Chamo, se non che Colgamos. chamo. Voulle dar un susto a estas horas, Así de presto. Mira, estou con Mercedes. A ver. Que volveu co militar. Porque ti sabes que agora Pepe fallo pensando en ti. Pensando en ti. Ah, está... O mellor Estás sobando. O mellor está sobando. Dejo as pavia. Me dije, pai meu pobre. A ver. Pero rollo loquísimo. Hi, Pep. Nada. Ves, pero mándolle un audio, Mándalle un audio. Mira, Pero, mándalle un audio. pero rollo audio guai, Sí. Queremos que... Pepe Capelán. Son Lucía. Bueno, xa sabes que eso como tes grabada. Mira, estou aquí grabando un podcast con Mobify. Me preguntaron que a que me apetecería que viñera a facer o podcast. E digo eu, o podcast. E dixen eu, pois Pepe Capelán, porque sempre ten moita cousa que dicir e moi ben dita. Estarás dormindo, Prea, porque claro, traballas e faz esas cousas. Eu xa me parecía, pero falamos, que esta xente é moi guai. Estou no pasando, pero pipa. Quérote moito. Pico. Sí, señor. Eu espero que responda, A responder, o que pasa que é responder cando esperte. E dirá, pero ti... Pero esta muller tu leo. Menos mal que xa son moitos anos que nos coñecemos.
Oiches, Lucía, Que? que ti... A ver. Que se te pasa pola cabeza? Como que Mira que eu vou a calzón quitado, vou a peido libre, digo. como que que irá a Mercedes? Peón? Ou No, no. a miña? Como se apellidaba Mercedes? Non sei, non lle puxen, pero tiña feito hasta debuxo, o retrato. Tiñas rollo Creo que teve Mercedes. pola casa, sí. Tiña retrato de Mercedes e do neno e creo que despois fixen de Joaquín, pero de Mercedes e do neno seguro. Sí. O debuxo que me facía eu na cabeza de como eran. Como lle irá a Mercedes? Pois mira, Mercedes a tal hora sigue vivindo no mundo invisible con Joaquín, non me acordo como se chamaba o cativo, ves aí sí que me... Sigue vivindo ali, traballa. Sí, outra vez, Traballa. está jubilada xa, Mercedes. A ver, cantos anos vai des? Ai, espera, por cada estar a punto. Ore, o pobre de Mercedes. Tens razón, porque se eu tiña 10, Cantos anos tiña Mercedes daquela? Mercedes podía ter 20 e tantos. Estamos falando de... Se eu tiña 10 e teño 46, son 36 máis. 20 e tantos... Bueno, a ver, era 60 e algo. Entón, estamos Aí, está. moi contenta, vive unha vida feliz, realizouse, fai moitas cousas en... Bueno, eu que gustaríame ser Mercedes. Quero estar jubilada. Pero jubilarse de actriz, eso sí que é do mundo É invisible. verdade, porque mira a María Galeana, de Cuéntame, a señora de Cuéntame. Xa, porque é moi vicioso isto. Ti non queres que é vicioso? Eu non son actor. Bueno, pero... O mí non molaría, o sea, non me molaría. Molaríame algo así. Sí, eu... Va ser o... A xente que coñezo que xa pasou a edade de jubilación, é certo que o mellor baixa ritmo, sabes, toma tempo, Non tes o mismo... porque che apetece tamén facer outras cousas, pero como teñas un gusanillo aí, Lávalo de... temos esa sorte de que o noso traballo é casi un hobby remunerado. Ás veces jode, porque senón non sería traballo. Xa, Ás veces hai cousas que tens que facer que non che gustan, ou que son horas que ou tens que madrugar, ou tens que facer de noite, ou traballar con que non te gusta ou non te cae ben de todo. E por eso é un traballo, se fora un hobby xa non se daría o caso. Meu cosí, queres decir un último mensaje, sí, antes de botarte fora? Vas ter que baixar do coche. Que non quero, xase moi cómodo aquí. Sí, Sí, gústame o coche. gustouche. Sabes que me quedou pena de non pedirche para conducir. Pois cando queiras. Tes o Wi-Fi cando queiras. Pois hoxe mesmo. Pois depois levan. Pois non sei que mensaxe dou. Moitas gracias por traerme, que ás veces penso que son un pouco inconsciente porque falo sin filtro, pero penso que parte, non sei, o mellor do que lle guste algo a xente, os que me queren, é que vou sin filtro. Eso é o que mola. Nada, audiovisual galego, defendamos o noso audiovisual, cine, series, anuncios en galego, tele, levémonos ben, que esta temporada está o mundo... Se ganas o Mestre Mateo, Sí. podes mudar. Ti xo ganaches. Préstoche. Sí. Gracias. Está grabado, está grabado. Bueno, me pilla. Pois, o mi caso, Outro para ti. aquí te deixo, fai autostop a ver se te levan a algún sitio, vale? Ti pensas que... E que te leva Mercedes. Isto non é para baixa. Sí que... Biches. Pero que mola moito este coche, Mervei. Súbete a este coche. Aí vai, aí che vai. Sube. Bueno, tía Veiga. Qué maravilla, qué maravilla. Así da justo. Estamos mirando a calidad por todos lados. ¡En mi caso!